Ola a todos e benvidos a un novo apartado do noso tema. Neste caso en concreto imos a tratar as causas da Primeira Guerra Mundial, tamén coñecida como a Gran Guerra. Simplemente porque os coetáneos, as persoas que viviron este acontecemento, evidentemente non eran videntes e non tiñan nin idea de que nun futuro se iba a producir a Segunda Guerra Mundial. As diferencias que marcan a Primeira Guerra Mundial co resto de guerras, en xeral, van a ser a gran mortaldade que vai a generar, principalmente provocada por todo o desarrollo industrial ao longo do século XIX, así como polo gran espallamento polo panorama mundial, por todo o territorio do mundo que vai a ter, a raíz debido de todos os imperios coloniais que se foron gestando tamén ao longo do século XIX. Non entanto, tampouco é tan diferente co resto de guerras que nos podemos encontrar no pasado, xa que o número de participantes non é maior a outras guerras anteriores vistas, como ocurrirá coa Guerra dos 30 anos de mediados do século XVII ou simplemente coa Guerra dos 7 anos de mediados do século XVIII. Tampouco a súa duración, que se marca en torno a 4 anos, 1914 e 1918. E, de igual maneira, o seu foco principal de importancia vai a estar en Europa, aínda que sexa coñecida como Guerra Mundial. E isto tamén provocará que o territorio máis afectado polas batallas sexa o europeo. Aínda que con isto non podemos negar en ningún momento a participación así como a importancia doutras potencias estranxeiras como serán Estados Unidos ou Xapón. Para entender unha guerra deste calibre é necesario profundizar nas súas causas, as cales abarcarán aproximadamente entre 1870 e 1914, o ano onde arranca a Gran Guerra, e que acabarán definindo moi ben dous bandos enfrentados. Por un lado, Reino Unido, Francia e Rusia, mentres que por outro o Imperio Alemán, o Imperio Austrohúngaro, así como Bulgaria. As causas que acaban provocando este posicionamento bélico son varias, casi podríamos dicir que innumerables, só que nós únicamente imos a centrarnos en 4. A primeira delas é a que se coñece como a cuestión marroquí, que se marca entre 1905 e 1911. Na cal o Imperio Alemán tiña como finalidade negarlle a posibilidade a Francia de alcanzar un protectorado en Marruecos. Este conflicto o único que logrou foi un distanciamento entre Alemania e Francia, así como un fortalecemento da alianza entre Reino Unido e Francia. Outra das causas fundamentales son os nacionalismos que se van a dar na rexión da Península dos Balcáns. Isto ven provocado principalmente polo declive ao longo de todo o século XIX do Imperio Otomano, que acabou provocando a independencia de algunhas nacións minoritarias como Grecia, Montenegro, Serbia, Rumanía ou Bulgaria. Estas potencias, en moitos casos, intentaron facerse co maior territorio posible e entraron en disputas territoriales entre eles mismos, pero, ao mesmo tempo, o mismo declive do Imperio Otomano permitiu que outras potencias imperiales próximas a esa región, como Rusia ou o Imperio Austrohúngaro, intentasen botarse sobre ese territorio para acabar impoñendo a súa influencia económica e política nese territorio. Entonces, cal é a conclusión? Por un lado, hai un distanciamento entre dúas grandes potencias, Rusia e o Imperio Austrohúngaro, que chocan nos seus intereses coloniais. E, por outro lado, unha querella interna, un conflito interno entre esas nacionalidades minoritarias, Serbia, Montenegro, etc. A terceira causa é a rivalidade económica que se vai a comezar dando a finais do século XIX en Europa. E que durante o século XIX a principal potencia sin ningún tipo de disputa fora o Reino Unido, pero a partir de 1870 o Imperio Alemán fórxase e empeza a desarrollar industrialmente dunha forma casi inigualable, o cal se convirte nun competidor o cal hai que temer. Entonces, outra consecuencia é distanciamento entre Reino Unido e Alemanha. E, finalmente, tamén temos enquistado no pasado moitos conflitos territoriais. Principalmente, o máis coñecido será a disputa por Alsacia e Lorena, de novo, entre Francia e o Imperio Alemán, cando Francia perdera estes territorios en 1870 na chamada Guerra Franco-Prusiana. De igual maneira, temos outro conflicto fundamental entre Rusia e o Imperio Austrohúngaro por ver quen logra implantar a súa influencia sobre o territorio de Polonia.
Vemos como toda esta serie de disputas mencionadas o único que provocaron foron conflictos e rivalidades internas e externas entre as grandes potencias da época, deixando delimitadas eses dous bloques que comentamos antes, Reino Unido, Francia e Rusia hacia un lado e Alemanha, o Imperio Austrohúngaro e Bulgaria hacia o outro. Este panorama de inestabilidade que acabamos de esbozar serviu para gestar unha gran inestabilidade en toda Europa, dando comezo a un período histórico que coñecemos como paz armada, que é unha época onde evidentemente non hai ningunha guerra activa, pero todo o mundo sabe que hai un gran conflicto que nun futuro, tarde ou temprano, vai acabar estallando. Ese é o que coñecemos como a Primeira Guerra Mundial. Entonces, estas potencias, para cubrirse as espaldas, dan comezo ao que nós, os historiadores, coñecemos como a carreira armamentística, que é intentar empezar a invertir en todo tipo de industria militar para volvernos o máis fuerte posible e poderosos e superiores a calquera outra potencia e acabar saindo como victoriosos nesa guerra que habrá, pero non sabemos cando. É unha fase que durará entre 1880 e 1914 e que posibilitará a existencia de armas tan mortíferas como, por exemplo, as primeiras ametralladoras ou o desarrollo e perfeccionamento de explosivos. Outra tendencia que desatará este período de inestabilidade será o inicio da política de alianzas, é dicir, o comezo da búsqueda por parte de algunhas potencias europeas de apoio noutras potencias para poder facer fronte a esa futura guerra. Basicamente acabaránse definindo, como xa dixemos, dous bloques. Un coñecido como a Tripla Alianza, firmada no 1882 entre o Imperio Alemán, o Imperio Austrohúngaro e Italia, mentres que no outro lado temos a Tripla Entente, que é unha resposta directa á política expansionista e agresiva que estaba tendo o Imperio Alemán e que comezará a firmarse no 1904 entre Francia e Reino Unido e que se ampliará no 1907 engadíndose tamén a Rusia. O sistema de alianzas, se ben, daba unha gran confianza ás potencias que estaban dentro delas, porque as facía poderosas e, polo tanto, ninguén no seu sano juicio as quería atacar, tamén era un sistema eminentemente frágil, porque isto provocaba que calquera pequeno conflito que tivera unha das miñas potencias aliadas rapidamente podía servir como detonante dunha guerra ou dun conflito moito maior. E na realidade foi o que acabou acontecendo, coñecido como o Atentado de Sarajevo, producido no 1914 e onde un nacionalista serbio acabou asasinando ao futuro herdeiro ao trono do Imperio Austrohúngaro, en principio un asunto, entre comillas, menor nacional que só lle tendría que importar o Imperio Austrohúngaro, acabou desencadenando na Primeira Guerra Mundial, porque se acabaron activando estas alianzas así. O que acabou producíndose foi que o Imperio Austrohúngaro lle declarase a guerra a Serbia, Serbia, que era aliado de Rusia, fixo que Rusia lle declarase a guerra ao Imperio Austrohúngaro, entonces automáticamente Alemania declaroulle a guerra a Rusia e en defensa de estas Reino Unido e Francia declararonlle a guerra a Alemania, dando así inaugurada o que coñecemos como a Gran Guerra ou a Primeira Guerra Mundial no 1914 a causa deste asesinato menor. Agora ben, a Gran Guerra foise complexizando co paso dos anos, simplemente porque esta transcorreu ao longo de 4 anos, e eses 4 anos tivo neles varias continxencias, varios problemas, e eses problemas sempre leva a unha adaptación, e iso acabará provocando que se acaben sumando moitos máis países por un lado ou simplemente dándose de baixa a outros. Este é o período que acabaremos coñecendo como a mundialización do conflicto e por eso tamén a podemos coñecer como a Primeira Guerra Mundial. Centrándonos, por exemplo, no bando da Triple Alianza, dixemos que simplemente estaba firmado por Italia, o Imperio Alemán e o Imperio Austrohúngaro, pero rapidamente, no 1914, tras o iniciar o conflito, sumarase o Imperio Otomano. Un ano despois, sumaráselle tamén Bulgaria. En ese mismo ano, 1915, decidirá Italia non entrar na guerra e xa non só iso, sino sumarse ao bando inimigo, a Triple Entente. E xa que falamos da Triple Entente, imos facer un repaso dos países que se lle acabaron sumando a esta, que neste caso foron os que máis apoio recibiron e tamén, ao fin e ao cabo, os que gañaron a guerra. Xa no 1914 sumáronselle 4 países. En primeiro lugar, Serbia, Montenegro, tamén Bélxica e xa fora de Europa, Xapón.
En 1916 sumarase a maiores Portugal e Rumanía e finalmente no 1917 sumarase Grecia e logo outro potencial aliado tamén estranxeiro de Europa como se foi Estados Unidos. E finalmente un duro revés que sufriu, aínda que nesta época a guerra xa estaba casi gañada, no 1918 acabouse saindo un dos seus aliados, que foi Rusia, a causa dunha revolución de corte marxista que sufriu este país dentro do seu territorio. Agora ben, dixemos que é unha guerra mundial, principalmente europea, pero isto non quere dicir que participasen todos os países de Europa, senón que tamén houbo outros que adquiriron unha posición neutral. Por mencionar dous, temos en primeiro lugar España, é dicir, o noso país, así como Suiza. Entonces, hasta aquí unha breve introdución das causas do inicio da Primeira Guerra Mundial e vémonos no próximo vídeo. Adiós!